A rebelión dos robots foi violenta. ¡Atrás! Non comen, non dormen, non pestanexan. Eu pestanexo. Cando os robots se desviaron das tarefas que tiñan asignadas, desterrámonos. O estado eléctrico. 500.000 kilómetros cadrados de territorio seguro. Din que vostede nunca tivo robots, non é? Nunca confiei neles. Non son nós. Como ían entender o que é mellor para todos nós? O meu irmán. Pensei que o perdera. Pero está por aí en algures. Deixei de loitar, porque a guerra contra estes robots estaba mal. Queres recuperar o teu irmán? Irei contigo.